Andrea, que escapaches do meu entendemento e da miña memoria. Andrea, da que non recordo nada máis que unha sacudida, unha estraña sensación de beleza. Unha primeira vez tan sutil que nunca mereceu que eu a chamase primeira vez. Andrea, por que viñeches hoxe á miña cabeza? Xamais che dediquei tempo, non fuches excusa para xustificar nada do que veu despois. Andrea, hoxe regresaches a min e estou recordándote desde os meus ollos e desde unha vista de paxaro. Porque pode a imaxe de nosas dúas, a imaxe de ti soa, Andrea. Igual que o sexo nun bosque algo iluminado, non sabes se queres ser quen fai ou quen observa. Aquí podo ser as dúas. Andrea, estou esforzándome por rodar unha película neste verso, as sabas brancas e o seu ruido enxordecendo o ruido da praia, eu paralizada, a miña incapacidade para seguirche o ritmo. Eras salvaxe e loira, pouco máis recordo, e iso é algo doloroso para unha memoria prodixiosa. Andrea, por que lle chaman a praia das gaivotas se só hai avespas? Dábache igual o meu evidente medo, o teu goce estaba por riba do meu padecemento, pero tanto tiña, porque ti mesma estabas por riba del tamén. A memoria son as sabas, é o mar. Son eu 30 anos máis tarde nomeando o que sentín, completando a vivencia ca lectura que merece. Andrea, que bonito te movías, literalmente inalcanzable. O teu riso enxordecía o ruido das sabas que enxordecían o ruido do mar. Como conseguiches convencerme para escapar contigo a min, que me aterrorizaba a liberdade? Nunca antes se esforzou ninguén tanto en ir a un sitio. Andrea, perseguíndote a ti, estaba perseguíndome a min mesma. Teño 38 anos e tardei 30 veráns en alcanzarte.